Orgullosas fracasadas de San Valentín, infieis de todos os santos, desexosos de disfrazarvos coas máscaras veraces da poesía, fans do carnaval poético deste ciclo Poetas de Inversos, asiduos da primeira fila, tímidas das cadeiras de atrás, bibliotecarias entusiastas, profesores contentos de se poñer ao día, buscadores de plans alternativos para os luns de inverno, nostálxicas vencelladas á cultura vasca, seguidores do universo Rodríguez Fer, veciños e veciñas da Coruña e do Alén Coruña, amigos e amigas. Claudio Rodríguez Fer naceu e vive en Lugo, nun Lugo co que mantén unha das súas enigmáticas historias de amor. A outra mantena co atento estudo da literatura a través das obras de escritores galegos como Fole, Valente, Castelao, Dieste ou Carballo, non galegos pero sí españois ou en castelán como Machado, Borges ou Neruda, e mesmo estranxeiros como Dostoievski ou Brassens. Vou ler Luz Azul, un poema de A loita continúa, que está dedicado ao amor de Luz Pozo Garza e Eduardo Moreira. O viaxeiro do monte, na procura do misterio do bosque da vida. O visitante do mar, na procura do misterio do libro dos mortos. O apaixonado do amor, na procura da amante e na procura da amada. O que refulxe na luz azul, porque o poeta só chega a selo cando deixa de escribir versos. Igual que a terra debería ser sempre para quen a traballa, así foi a luz para quen aprendeu. Así a luz é só para quen a merece. Así será a luz para o que a namorou. E agora quisiera dedicar a segunda parte desta intervención á Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña, porque, dende logo, están realizando, xunto a outras persoas comprometidas con esta memoria histórica e outras asociacións, un labor cívico e verdadeiramente poético o de volverlle a dignidade nas rúas e nas prazas da Coruña a aqueles que nunca a perderon, pero a quen lla quixeron quitar. Polo tanto, quero dedicar a eles estes poemas pertencentes ao libro Ámote Vermella, que está escrito en homenaxe ás vítimas do fascismo, moitas delas da Coruña. A derradeira lección da mestra. En memoria de Mercedes Romero Abella, natural de Cee e criada en Corcubión, logo mestra de Monelos, nai de dous nenos e esposa de Francisco Mazariegos, fusilado en 1936, que foi secuestrada na Coruña e asasinada e arrebolada ao río Mandeu na ponte da Castellana. A derradeira lección da mestra foi amar no prisma da Coruña e enxendrar planetas e cadernos. A derradeira lección da mestra foi metrallada nas terras de Aranga, escritas no monte polo río Mandeu. A derradeira lección da mestra foi enterrada ao raso en Vilarraso, como toda a inocencia da lousa. Ocultárona lonxe dos pupitres parapetos para que ninguén aprendese o silabario da súa última clase marsupial. Pero as vocais axexaban na fervenza, os mapas na ponte da Castellana, o xerundio no chelo da Espenuca, na costa do Sal a raíz cadrada, no barranco da Loba o cartabón, nos montes do Gato a clorofila e a fluvial regra de tres nos afluentes, libres coma libros pola serra da Loba. Extermínanse os soños no portiño como a néboa sen luces cara aos fondos. Os corpos estrelados contra as rochas en mares con resaca son rubís. A delación bivalva, a caza do crustáceo, a tortura da rata, a condena da gaivota. Percebes dos abismos na vangarda, mariscos proletarios na gran nasa. Do mono dos obreiros afogados distinguiu o azul do mar contra os cantís. Mariñeiros sen chalanas nin bous, pescadores sen pesqueiros de esperanza. Logo fusilamentos das algas e das lapas, sardiñas empacadas en latas comúns. Alí a supervivencia era soamente chegar á taberna de Chinta Canosa, na Moura, ata beber a morte. Pecháronlles a porta dos océanos, pero abriron o portiño á liberdade. Moitas grazas. Miren a Gurmeave, que abriu os ollos por vez primeira nunha das vilas pesqueiras máis cativadoras da costa vasca, en Lequeitio, licenciada en Filoloxía Vasca e diplomada en Magisterio, abrazou axiña os libros e amounos por todas as partes. O ano pasado volveu á narrativa co seu último título ata de agora, que é Zazpi Orduak, aínda que hoxe está aquí pois por unha das facetas que máis nos gustan dela, a de poeta. Miren Agur comenzou na poesía en 1991, digo 99, con Oi, Ondarrezko Emakaitz, ao que seguiu no 2000 o exitoso Azalaren Kodea, o Código da Pel, un poemario anovador e estremecido que axiña se fixo co premio da crítica española. Ata o pasado 2010 habría que esperar por unha nova e agardada entrega poética. Hitza eskuetan, escuma nas mans. Se o primeiro trataba a vivencia do corpo, do amor e do erotismo visto por ollos de muller, este retrata o desamor e certa sensación de decepción e valeiro nunha época de madurez feminina. Intimista e honesta, próxima e sensible, estamos desexando escoitar os versos de Miren Agur Meabe. A miña poesía non é case nada, pero dáme a posibilidade de sentirme queridiña, e eso si é case todo. Non podo alcanzarte porque es galope do cabalo sen destino. Non podo amarte porque es o saco dos medos da xente de ben. Non podo pensarte porque es a idea que turra de min no insomnio. Nen bardantes podo coñecerte. Es con mi, como min, con outra pel. Gracias. Ziznearen kantua. Zenbat balio du gutxi jakin nahi eta ezer eskatzen ez duen emakume batek? Esku haurrak gora begira ditu eta zeruak adarra askatzen du, erruki hor. No soy morena, no soy delgada, no soy lista, no soy joven, no soy brava, no soy poderosa, no soy ángel, no soy demonio, no soy sino lo que he vivido, aquello que recuerdo, solo mi nombre y lo que ser quiero. Date la vuelta, chiquilla de la calle que yo cruzaba de niño para ir a la escuela. Voy a curarte con mis grandes manos. Carnaza para el tiburón las nalgas. Just, just, just. Ahí, así, sigue, plas, plas, plas. Me parto en dos como una mártir. Desgarrón y espuma, pedrería del sudor. Soy enteramente tuya, aleluya. Eres enteramente mío, aleluya, oh Jesús. De pequeña presté una pulsera de oro a una niña a cambio de un columpio. Mi madre me mandó a buscar a la tramposa, que negó nuestro pacto. Recuerdo aquel trato mal hecho porque recuerdo cuánto me riñeron. En otra ocasión, época de mareas vivas, pues la nata amarillenta de las olas había manchado la barbilla de la playa como un suflé de pus, la misma niña y sus amigas me desnudaron para jugar a las familias, pues yo era, según ellas, la muñeca de todos. Una ola me mojó el culo. Recuerdo mi desvalidez porque recuerdo el agua sucia y la mirada de un chico retrasado. Recuerdo también el frío y la vergüenza. Por eso, ahora hago recuento de los malos negocios, me guardo para mí las bragas, escudriño el agua turbia, me levanto a deshoras para poner el pasado a mi favor. Rezo para no perder jamás los dedos necesarios para ajustar las tuercas. Muchas gracias. Eskerrik asko, muchísimas gracias.